En vez de analizar as alegacións que presentamos, e se tan sequera esperar a que finalice o plazo de información pública que remata o 7 de outubro, o Ministerio convoca a conferencia sectorial. Pretenden vender isto como un mero trámite e non é así. Nos estamos xogando moito. Levamos solicitando esta reunión dende principios deste ano 25, con máis insistencia nos últimos meses, porque este retraso, xa o advertimos, pon en serio perigo as convocatorias de axudas que dependen deste plan. Así non se fan as cousas. Isto é unha falta de respeto total ás comunidades autónomas e non se pode frivolizar con un tema tan importante. O caso é detallar como chegamos a esta conferencia sectorial e por énfases en que o Goberno non pode cometer os mesmos erros que co plan anterior, porque claro que lonxe de resolver os problemas de acceso á vivenda, viu agravalos. O problema da vivenda non se soluciona só con axudas ao alugueiro, hai que construir vivenda. O compromiso da Xunta, o saben moi ben, é duplicar o parque público de vivenda e tamén habilitar solo onde poder construir vivenda libre, protexida e vivenda pública. Pero non pode ser que só a Xunta, que só as comunidades autónomas construamos. Hai que mobilizar o sector con políticas que incentiven, non que retraian.